O síndrome de Asperger celebrou o seu día no mes de febreiro, concretamente o día 18, unha data para tratar de visibilizar este trastorno do espectro autista que este ano dende Raiolas Lugo non puideron levar ás rúas. Este ano, por causa da pandemia, pues non tivemos ningún acto de cara ao exterior, entón, pues un pouco a nosa función pues sigue sendo dar o noso apoio ás persoas con síndrome de Asperger e ás súas familias. Un apoio que si levan a cabo a diario aquí nas súas instalacións, prestando un apoio terapéutico especializado. Nos agora mesmo temos un servicio de psicopedagoxía e logopedia que está formado por un psicólogo, un psicopedagogo e un logopeda. E pois, no caso das persoas con síndrome de Asperger, pois, veñen a calquera das tres áreas en función das súas características. Apoio que, debido á pandemia da COVID-19, mudou nas súas formas. Nos agora estamos facendo a maior parte das terapias de xeito presencial. Sí que se mantenen algunhas de xeito telemático, pero é certo que durante o tempo de confinamento tomaron moi ben, a adaptación foi moi boa. Ten intervencións misturadas coas actividades presenciais, individuais, eso sí, o que supuxo... É un desafío para eles, maiormente a adaptación, pues bueno, con apoio das súas familias, dos profesionales, bueno, foronse adaptando. Un novo modo de traballar que trouxo consigo tamén certas adversidades. A dificultad de non poder facer grupos implica que, claro, justamente eles o que necesitan pois esa interacción social, ¿no? Para traballar as dificultades a nivel social. Entonces, bueno, pois non poder practicarse esas habilidades ou mellor socioemocionales aprendidas, pois acabanse perdendo. Hoxe, en torno a un 80% das persoas con TEA atópanse en situación de desemprego. Por iso, no Día Internacional do Síndrome de Asperger, reivindicouse baixo ese lema "Haz espacio", unha oportunidade para demostrar todo o que poden ofrecer. Son personas, pois, salvando diferencias individuales, non? Personas moi constantes, moi implicadas co que fan. Algúns, bueno, pois, teñen pois, moi boas capacidades intelectuais. Nese sentido, si os están moi acostumbrados pues, a establecer rutinas, marcarse eses objetivos e leválos a cabo. A Deputación de Lugo colabora cunha chega económica de 22.000 euros para que Raiolas Lugo poida seguir atendendo os máis de 60 usuarios e as súas familias, e para que poidan así encaminhar o seu futuro. Desde o inicio da escolarización, ¿no? Ter unha guía, que terminen os seus estudos, que orienten a súa formación sempre a... pues, o que les gusta, as tarefas que podan realizar e, bueno, pues, por suposto, pues, entre todos, non? Raiolas Lugo segue dando pasos cara a unha integración plena e sen olvidar nunca que ser diferente tan só é ser especial.